Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista. Hoxe contamos con nós con José Ramón Girón, presidente da Asociación Acreva pola Saúde Mental, a Asociación do Barbanza, verdad? Traballa no Barbanza. Moi bons días, gracias por vir, Hola, José Ramón. moi bons días. Bueno, a asociación comezou a traballar nos anos 90, verdad? Mais ou menos. A Creva Noia empeza no 94. En Ribeira chegamos en torno ao 2004, 10 anos despois. Inicialmente estuvemos na Pobra hasta 2007 e logo xa cambiamos para Ribeira. Primeiro para un local que nos cederon, bueno, nin era local, pero era barato, non tiñamos que pagalo. E logo, pois xa pasamos a Rúa das Besadas e no ano 2020, estamos no 24, creo que sí, ampliamos o que tiñamos, compramos un local que estaba ao lado, e estamos ali, temos ali un local xa bastante guapo. E nestes todos os anos, nota unha evolución no tratamento pois nos medios de comunicación ou incluso entre os políticos, o tratamento cara á saúde mental? Nota que se lle presta máis Bueno, atención? a saúde mental está de moda, Sí, verdad? está de moda. A saúde mental, aparte de estar de moda, é un problema que afecta moitísima xente. E que, polo momento, a solución que parece que se lle quere dar ao tema da saúde mental é farmacolóxica. E, entón, se sobre millóns de persoas falamos de pastillas, estamos falando dun volumen de negocios absolutamente enorme. A saúde mental o que máis cambiou, dentro do noso punto de vista, en dúas cousas. Unha, que é a máis importante, que as xeracións que viñeron despois, as máis novas, perderon ou están perdendo o medo de falar do asunto. Vale? Fai uns anos, decirlle a un amigo, a unha amiga, a teu pai, a que sea, teu deprimido, non sei que, non sei canto, era un síntoma de debilidade. Sí. Sobre todo nos homes, evidentemente. Nas mulleres se chamaba melancolía, que era máis antigo, non? Que sempre foi unha palabra que me fixe moita gracia, pero a medida que pasaron, sobre todo desde comezos do século e a partir da pandemia, por riba de todo, deixou de ser un tabú. Ora falase hasta nos parlamentos de saúde mental, campeonas olímpicas impresionantes se retiran por problemas de saúde mental, baloncestistas españoles pois se retiran, Ricky Rubio acaba de reenganchar despois dun problema de saúde mental, actores, etcétera, etcétera, etcétera. E iso é moi importante porque o primeiro que hai que facer para intentar abordar un problema é falalo. Dentro do tema da saúde mental, que para nós tamén é importantísimo porque o noso colectivo o risco de suicidio é moi alto, unhas 6 veces superior, non? Digamos, a población que todavía non está diagnosticada. Tamén está deixando de ser un tabú. E iso sí que é importante porque iso sí que pode axudar a xente que está en condicións moi extremas, non? De sufrimento psíquico e claro, falar destas cousas era un tabú tremendo, non? Pero agora tense máis en conta, pero trátase suficientemente, hai os medios suficientes para tratarlo? Nunca vai haber os medios suficientes. Se os expertos teñen razón, un de cada 4 persoas vai ter un trastorno mental. Entón, iso é inabordable, prácticamente, non? Cal é o problema? Que hai un grupo de trastornos mentais, pois, crónicos, graves, persistentes, que teñen que ver con que as persoas teñen problemas de conduta graves, de adaptación social graves, todo este tipo de cousas, non? E logo hai outro montón de trastornos ligados á vida cotidiana. A mí me gusta moito unha frase dos genetistas que falan de que o que mellor vai a predicir a túa saúde non é o teu código xenético, senón o teu código postal. Por que? Porque fala de que ten relación coas condicións nas que te toca nacer, desarrollarte, vivir, traballar ou non, límite de pobreza, etc. Non? Que sabemos, sin ningún xénero de duda, a marxen de que haxa teorías sobre as enfermedades máis ou trastornos máis graves, non? Que a crise social disparou unha epidemia de saúde mental. Polo tanto, estamos ante unha disyuntiva, non? Dende fai, pois, xa nin me acordo, pois 50 anos, sobre todo por influencia da psiquiatría americana, se decidiu que a enfermedade mental era un trastorno bioquímico do cerebro e cunha pastilla pois arreglaban o trastorno bioquímico, chamabanlle a bala mágica.
como insulina para diabetes, non? Entón resulta que hai unha epidemia de COVID e se dispara a epidemia de saúde mental. Empeza a recrear a teoría, non? Dice, ui, que de repente ese trastorno bioquímico pega tanta xente. Co cual, o que nós sí temos moi claro é que os factores que influyen na vida das persoas a todos os niveles son, polo momento, hasta onde se sabe, os máximos responsables da saúde mental desa persoa, non? E a asociación promove intervencións neste sentido, máis alá da medicación, non? Que me está falando. Que tipo de intervencións fan vostedes para as persoas que teñen problemas? En grandes grupos, vamos a ver, nós nacimos como un dispositivo no ámbito do Sergas, é dicir, nacimos como un dispositivo sanitario para, no que aquel momento empezaba a chamarse, nos anos 90, intervención comunitaria. Ten en conta que os manicomios non se pechan hasta os anos 80, o de Conxo ainda tardou 20 anos máis, etc. Non? Entón, bueno, pois en aquel momento a Consellería decide que foran as familias a que organizaran o tinglao. Claro, era infinitamente máis barato e, sobre todo, pois se aforraban un montón de quebraderos de cabeza. Pero, bueno, a necesidade fai virtud e nos puxemos a ele, evidentemente. Por qué? Porque nos hai unha financiación escasísima, que sigue sendo super escasa, pero, bueno, nos puxemos a elo. Que ocorre? Que pouco a pouco, pois de repente pasaron 30 anos, 25 anos, e entón nese tempo pois nos construímos cousas, vale? E entón, como nacimos como servicio de rehabilitación, hai un grupo de traballos ligados á rehabilitación e outro grupo de actividades ligados ao que a parte máis que chaman ahora psicosocial, non? De integración, de buscar traballo, etc. etc. Non? Entón, cada unha delas, inda que se mezcla moitas veces, teñen obxectivos específicos. Non? Na rehabilitación, bueno, é recuperar habilidades perdidas, é recuperar a capacidade de iniciar a resocialización. Normalmente son persoas que viven un mundo moi pechado, non salen casi nunca á rúa, etc. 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 Casi todos, ou todos prácticamente, pasaron por 1, 2, 3, X ingresos nos hospitais psiquiátricos, con as memorias de ingreso moi variables, dende máis ou menos boas hasta absolutamente horrorosas, e, bueno, todo eso implica que hai que ir peciña a peciña, reconvocando, bueno, pois a esta hai que ajustar por aquí, aquel por ali, non? Fora deso, hai outras persoas que o que necesitan é un apoio para integrarse de novo, non? Ca familia, basicamente. As familias poden chegar agotadas en un proceso deste tipo, entón hai que empezar a traballar con elas. Son todo tareas lentísimas de moitos anos de traballo e convencelos de que hai que reenganchar a vida, pois a actividade social, a actividade deportiva, se estaban estudando, pois seguir estudando, se habían traballado, buscar un traballo, abrirse outra vez, empezar a disfrutar de algo básico. Normalmente usamos moito todo o que ven, dependendo da idade, non? Pero moito o que ven co deporte, co actividade física, senón algo máis pois ca lectura, en fin, con ver museos, eu que sei, calquer cosa vale, non? Moitas veces hai que adaptarse como apela ás persoas, non? Porque é moi variable, sobre todo cando as persoas están nunha idade que nos chamamos cuenta a veces, non? Que xa teñe máis de 30, 45, que ven a súa vida xa como un pouco acabada de alguna maneira, porque a memoria que teñen, as enfermedades mentais graves brotan na adolescencia, 15, 18, 20 anos. Entón, claro, toda esa etapa vital se perde de alguna maneira, que é a parte máis activa da persoa. Entón, bueno, reconducir eso é complicado, non? E os tratamentos son diferentes dependendo de que enfermidade mental teña, supoño, non? Sí, radicalmente. Sobre todo por un motivo, porque dependendo do tratamento, perdón, do diagnóstico, os tratamentos aos que están sometidos son radicalmente distintos. Entón, as persoas, digamos, do grupo máis severo, que son as enfermedades psicóticas, basicamente a esquizofrenia, chamada esquizofrenia, están sometidos a réximen de pastillas enorme. É dicir, que un rapaz en esas condicións teña que tomar ao día 8, 10, 14, 18 pastillas, pois é algo relativamente habitual, e moitas delas
producen un montón de efectos secundarios que limitan esa capacidade. Por exemplo, chega un momento que teñen temblores, lles cambia a impresión da cara, teñen un rostro que, bueno, que é reconocible, non? E iso ten moito que ver con efectos adversos de medicacións. Por qué? Porque todavía non temos medicamentos que consigan estabilizar sin ese tipo de efectos secundarios. E entón, claro, cada persona é diferente e ten unha problemática, sobre todo, o que nos chamamos amortiguadores sociales, é totalmente distinto unha persoa que evoluciona cunha familia estable, con cariño, con afecto, con comprensión, que a familia se forma, que é moi importante. Nós temos que formar as familias para enfrentarse ao problema. Nadie lles contou de que vai esta historia, e para que non entre no que chamamos quiebra de cuidados, que chega un momento que agoten o depósito de paciencia e entón todo eso, pois, tal. Que pasa? Que cando as familias agotan o depósito de paciencia, a persoa ten un trampolín directo hacia a exclusión social, porque non hai outros mecanismos, non? E entón, bueno, pois, como ves, temos que intentar traballar en moitos ámbitos, non? E o problema é que para traballar en calquer ámbito que nos usamos, o recurso fundamental son as persoas, e as persoas son o recurso máis caro. E como se financia a Creva? Ai, con moita imaginación, basicamente. É dicir, para que che fagas unha idea dos Sergas, non sei se, que ao mellor non son 12 igual, que sean 12, 13, 14 euros, o que nos pagan por coste plaza día. Entón, Centro Ribeira, temos 20 plazas, dos Sergas recibimos 300 euros, pagas a luz e pouco máis. Vale? E ten conta que necesitamos psicólogos, necesitamos, bueno, persoal que evidentemente ten que cobrar en función dun traballo, dun convenio, dunha serie de condicionamentos. Entón, que ocorre? Que temos que, bueno, diversificar a nosa actividade, buscando subvención, pois en donde? Dentro da administración pública, no Departamento de Política Social, porque sí que ten que ver moito ca discapacidade, e a enfermedade mental grave provoca unha discapacidade enorme. De feito, pois, o 90% da xente que está en rehabilitación, bueno, teñen unha discapacidade reconocida enorme, non? E casi todos están cobrando unha pensión xa por todo isto, non? Entón, por aí, pois, buscamos, non? Por outro lado, no tema de traballo, pois, se fala con traballo, dende un organismo supraasociativo que existe, que é a Federación, se montou un mecanismo de búsqueda de emprego, que traballa co sistema público de saúde, etc., que ten 25 anos xa, me parece, de tal. É dicir, vamos buscando, e logo, pois, concellos, diputacións, moi importante, porque os concellos é moi variable. Nos que traballamos toda a ría de Muros Noia e a parte norte da ría de Arousa, e así en trazo grosso, tampouco teño as cifras na cabeza, pero de todos esos concellos creo que ano recibimos sobre 30.000 euros. Tendo en conta que non lla pon 16, o dividimos o resto entre os que hai e queda como para xogar a chave, non? Fundacións, a través do IRPF, por exemplo, de Facenda, é dicir, 20.000 cousas o que se nos ocurre, pois organizar ferias daqui, ou temos unha tenda en Noia, etc. E cal é o procedemento? Se unha persoa necesita da vosa axuda, cal é o procedemento para chegar á vosa asociación? Hai tamén dúas vías. No caso de rehabilitación, había casi sempre derivación das unidades de saúde mental, dos psiquiatras de zona, psicólogos, etc. Ás veces, poucas. Veñen familias directamente, pois por qué? Porque, bueno, pois o rapaz ten 20 anos e en un mes non o recoñecen. É unha persoa totalmente diferente, etc. E o sistema público está moi saturado e as familias teñen moitas veces a sensación de estar chamando á porta equivocada, non? Van a un sitio, van a outro, non atopan. E entón normalmente veñen primeiro a buscar información, para que non lle podamos dar a onde poden ir, que portas poden chamar, que recursos existen, todo este tipo de cousas. E o resto, digamos que a xente que está na parte de traballo, de reintegración social e tal, aí son claves as traballadores sociales dos concellos, non? Que son as que teñen un coñecemento
polo miúdo, absolutamente, non? De como está a situación, e entón nos chaman, falamos, vemos se hai un hueco, se non hai un hueco. No tema dos pisos, que temos agora, pois... Sí, que lle vou preguntar como destinan, como deciden quen vai aos pisos, eso. Tamén veñen derivados, aí a presión dos psiquiátricos é enorme. Bueno, normalmente a xente que necesita unha alternativa de residencia, pois é unha xente que, por un lado, non ten amortiguación ningún a nivel familiar, social, etc. Non ten onde caerse morto en definitiva. Por outro lado, tampouco está en condicións de unha vida autónoma, polo motivo que sea, e necesita un sitio que, bueno, que teña un nivel de supervisión alto. Bueno, pois entón normalmente veñen derivados tamén para os pisos, eu penso que basicamente directamente do psiquiátrico, non? E canto tempo poden estar ali, indefinidamente? Anos. Anos e anos. De feito, en algún caso, pasou directamente dun piso, despois de estar ali, eu que sei, 20 anos, pois directamente a un geriátrico, porque hai unha limitación de idade para estar nos pisos, etc. E, bueno, este un pouco, temos ahora, creo que 20 plazas, sí, 5 por 4, 20, sí. 5 viviendas, cada unha hai 4 persoas, e hai un mecanismo de supervisión de 24 horas, 365 días ao ano, claro. Sobre as enfermidades que máis se ven, creo que, bueno, polo que lín no dossier que nos enviaron, a esquizofrenia sería a mayoritaria, non? Sí, sí. A esquizofrenia é a clásica. Eu penso que son, se non a mitad, pois a mitad máis un, é dicir, por aí debe andar a cousa, non? Nos últimos anos hai un grupo de xente que nadie quere traballar con eles, que son a xente que ten trastornos de personalidade, pero son moi pesados. Entón a xente di, isto tal. Está aumentando este tipo de persoas. E logo, por exemplo, a nivel máis local, por exemplo, en Ribeira, desde fai xa algún tempiño, estamos notando un aumento do que lle chaman os psicólogos a patoloxía dual, que está a patoloxía de enfermedade mental, drogas, enfermedade mental. É igual. Sí. O que si notamos é un aumento moi considerable do consumo de drogas. A xente que vimos a epidemia, entre comillas, dos 80 non lo recorda bastante. Empeza a haber narcopisos que todo o mundo sabe onde están e aquí non pasa nada. Bueno, este tipo de situacións, non? E é xente que anda un lado para outro. Vai á unidade de saúde mental, vai á unidade de drogas, vai a non sei de, vai non sei de, pero non acaba de acougar, non? E é xente que moitas veces ten un deterioro moi grande. De feito, temos un concerto co Concello de Ribeira, que ainda que é pequeno, pois, bueno, algo podemos facer para traballar con este grupo especificamente, que son, digamos, os que están nunha situación moi mala, que non atopan onde ir. E, bueno, temos un grupo de traballo con eles, non? Que ocorre? Que, bueno, seguramente alguén terá que volver a tomar medidas para que este tipo de situacións empecen a revertir, porque, senón, nos podemos atopar con unha situación que non quero nin pensalo, que nos pasou fai 30 anos, non? E sobre a esquizofrenia que lle preguntaba antes, sigue habendo como demasiadas, eu que sei, crenzas, o mellor, de que son persoas violentas, de que son persoas perigosas. Sí. Como é realmente unha persoa con esquizofrenia? Non é unha persoa violenta en sí, quero dicir. Como de 0 a 100, varía moitísimo, non? Pero, vamos a ver, sobre a enfermedade mental, hombre, é un estigma antiquísimo, non? É dicir, cando as culturas clásicas, a enfermedade mental estaba ligada aos dioses, que a revolución cristiana, como todas as revolucións, cambia, de ligar aos dioses pasa a estar aliada co diaño, e así hasta fai 40 anos, en donde, bueno, pois, todos os comportamentos ligados ou enfrentados, digamos, ás rutinas culturais da Iglesia Católica eran enfermedade, homosexualidade, o que ti queiras, non? De feito, as academias deixaron de falar de enfermedade fai moi pouco. Foi casi neste século, non? Entón se generou pois un estigma tremendo, o medo. Eso é o que probablemente mellor está evolucionando o estigma, non?
Eu penso que sí. Que se está quitando un pouco. Sí, eu sí. polo menos quero pensar que sí. Porque é o máis importante. Porque é o que permite que a xente fale. E Claro. empezar a falar, empezar a solucionar. Vale, se te quedas solo aí, e eu faría un chamamento a que, vamos a ver, normalmente os pais, as nais, saben perfectamente cando hai problemas. E saben perfectamente cando hai problemas que poden ser graves. Non escondelo. Iso é o máis importante. Buscar axuda onde sea, con nós, con quen sea. Pero tan pronto teñas unha sospeita que ti no teu corazón dis, ui, aquí pasa algo, seguramente pasa algo. Vale? E a mellor maneira de afrontar o problema é, canto antes, buscar axuda. Isto é fundamental, é importantísimo. Non? Empezar a falalo e buscar onde sea. Bueno, para rematar, iba a preguntar que cree que se debería saber sobre a saúde mental que non se sabe ou que non se... Home, non se sabe nada. Ou casi nada. É dicir, se sabe cales son as partes visibles, os comportamentos que provoca e todo eso, pero cal é a causa última? Seguimos sin sabela, non? Non hai ningún tipo de kit diagnóstico, nin analítico, nin o que queiras, que che diga, este ten unha psicosis de non sei que há, etc. É dicir, son diagnósticos que se basan na interpretación que un profesional fai do que unha persona lle conta. Entón, claro, iso ten un sesgo tremendo, por as dúas partes. Por iso é tan complicada a psiquiatría, non? E, bueno, pois, eles teñen os seus códigos, din, si pasa isto, máis isto, menos isto, e tal cousa, etc. Non? Que ocorre? Que están non sobrecargados, sobrecargadísimos. E entón, claro, é moi difícil en esa situación que os profesionales podan dar unha atención cunha calidad importante, non? Porque están hasta arriba de traballo, non? Bueno, para iso están asociacións tamén como a súa, para aliviar un pouquinho. Bueno, si, realmente nós deberíamos estar basicamente para axudar que a xente recupere na medida do posible a súa vida. A súa vida normal. A todos os niveis. Para nós, ese sería, bueno, é a meta. Que volva a ter un horizonte vital, que volva, na medida do posible, que volva a ser feliz, na medida en que este mundo te permite ser feliz. Non? E sacalo desos pozos en donde ese horizonte prácticamente imposible, ni no ven. Están metidos en unha zona moi oscura, non? Bueno, moi ben. Pois con isto quedaríamos. Moitísimas gracias, José Ramón, por vir. Non, moitas gracias a vos, porque, bueno, a nos falar das cousas que nos preocupan, sempre nos parece importante, non? Pois sí, é importante. Da saúde mental o que decía, o que non se fala é como se non existira. Exactamente, ese é o problema de moitísima xente. Moi ben. Moi ben, pois moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.